E a terceira razón, xa indo ao fondo do asunto, é que nos parecen que é unha auténtica operación de maquillaxe para tapar os problemas financeiros que ten o propio Concello. E vou poñer só dous exemplos. Absolutamente todo o investimento real que fai o Concello, que non é a base de subvencións de outras administracións, vai en base a un crédito que ten que pedir o Concello para poder facer ese investimento. Crédito que teremos que pagar ao longo dos anos todos os veciños e veciñas do Concello. É dicir, o Concello de Outeiro neste momento non ten un duro ni un céntimo de euro por facer investimento real. Paga, non paga, porque debe, non chega nin a pagar os gastos que xenera o propio Concello, os gastos fixos, pola súa actividade normal. Todo o investimento real vai en base a un crédito que temos que pagar, vai incluído nos propios orzamentos. E a seguinte cuestión, e así se recolle no propio informe que acompaña os orzamentos. A final do ano 2020, o Concello debía 1.400.000 euros en facturas. Iso é unha auténtica barbaridade. Outro tanto como hincha no orzamento. Ou casi outro tanto como hincha co orzamento da Palloza. 1.400.000 euros. É unha barbaridade. Eu vou poñer un exemplo que se vai entender moi ben para que vos se diga que o Concello paga as súas facturas. Que as paga. Cando é outra cousa. Pagar, supoño que as pagará por entregar outros remedios. A comida dos xubilados do ano 2019. En xullo do 2019. Aprobouse vía decreto o seu pago en agosto do 2020. Un ano e un mes despois. E, efectivamente, pagouse en xaneiro ou febreiro do ano 2021. Ano e medio despois de que se celebrara esa comida. Por certo, donde os xubilados e as xubiladas pagaron, creo que eran 5 euros por persoa, e ese diñeiro estuvo nas arcas municipais durante ano e medio. Usado, non sei para que, é igual. Non? Pero que quede claro, ano e medio despois, os proveedores queixanse, por moito que saben que non poden falar públicamente, porque senón igual non volven a vender outro can ao Concello, queixanse do tempo que tardan en pagar o Concello, porque non hai cartos. Cal é a explicación logo que este ano as máquinas salían a limpar as cunetas casi 2 meses máis tarde do que salían habitualmente? Esa é a realidade. Esa é a realidade que temos no Concello, e que se intenta tapar con este proxecto de orzamentos hinchaos, unha fantasía total, metido detrás de uns números que técnicamente, lóxicamente, non lles poñemos ningún pero, os números estamos convencidos que cadran están ben, non só faltaría, non? Evidentemente temos plena confianza nos funcionarios e funcionarias que fixeron este traballo, pero a filosofía de fondo é un inmenso fraude. Estamos falando dun Concello donde tuvo un boom de construcción donde ingresaron diñeiro ás puertas. Houbo un catastrazo no ano 2016 donde se ingresou moitísimo diñeiro por esa vía. E donde este mesmo ano hai outro catastrazo onde se vai ingresar varios centos de miles a maiores do que se ingresou ano pasado. E ainda así, cada céntimo de euro que invista o Concello Real é en base a un crédito que temos que pagar nós, e se isto siga así, os nosos fillos e netos en anos vindeiros. Eso é completamente impresentable e demostra unha xestión totalmente nefasta no plano económico. Eu recomendo, señor alcalde, que se usted non sabe ese diñeiro que usa para pagar dedicación exclusiva, non sabe moi ben para facer que o dedique para xente que controla algo de economía. E que, por favor, limpe as contas do Concello, porque senón é que non nós, os nosos fillos e os nosos netos van pagar os días de viño e rosas que usted leva vivindo nos últimos anos cas contas do Concello. Hai que ter en conta, dice, baixarmos os impostos no ano 2017. Vale, non, claro, que hai un ano agora, subíronse un 40% as taxas do lixo, e un 20% a auga, por certo, que a vez é peor. Agora xa cando, antes era só mala cando chovía, agora xa sempre. Xa é imposible usala en condicións en calquer momento do ano. E ainda así nos subiron a auga un 20%, as taxas ao 40%. Agora está pagamos por ir a Santa Isabel, caramba. Temos que pagar hasta por ir a Santa Isabel. Págase por todo. E ainda se atreve a dicir que baixaron os impostos no ano 2017. Hai que ter un pouquillo de morro, señor alcalde, por favor. Contellas un pouquillo. Aquí puxéronse tasas novas e subiron as tasas que había de forma sistemática no último ano. No último ano e pico. Non me veña a usted con contos de que se baixaron os impostos. Para nada.